Queridos fillos Martiño e Julieta, antes de volver quero compartir con vos os sentimentos da miña viaxe pola provincia de Lugo. A Ribeira Sacra segue estes días en Madrid e dende alí está a proxectarse cara ao mundo na Feira Internacional de Turismo, Fitur, onde xa lles falamos dos plans do Consorcio de Turismo da Ribeira Sacra neste foro para vender distintos aspectos deste territorio. Hoxe a Ribeira Sacra tamén se coou en promocións como a levada a cabo pola Deputación de Lugo e que trata de amosar a provincia no seu conxunto. Fixo, por exemplo, coa estrea deste vídeo promocional protagonizado polo meteorólogo Martín Barreiro e na que o río Miño e o río Sil se asoman en varias ocasións como tesouros da paisaxe lucense. Por outra banda, tamén se presentou a través do stand de Ponferrada a recentemente creada Asociación de Municipios do Camiño de Inverno, na que tanto os de Lemos como os de Chantada están representados. O alcalde de Pantón, José Luis Álvarez, foi o representante da ruta ao seu paso pola Ribeira Sacra. Estoutro vídeo serviu tamén de mostra desta ruta de peregrinación cada vez máis concorrida polos que buscan outro xeito de percorrer o camiño, o fío conductor do turismo de Galicia en Fitur. A feira conta con múltiples contidos e a gastronomía da zona será outra das cartas de presentación xunto co enoturismo. O Consello Regulador da Denominación de Orixe Ribeira Sacra acudirá o 20 de xaneiro estando o Ministerio de Agricultura para participar nun acto onde o presidente José Manuel Rodríguez xunto á técnica Ruth Fernández Vidal presentarán esta área vitivinícola. Tamén usarán o audiovisual e, como non, a degustación dun viño da Ribeira Sacra.